Έτσι, ναι. Πάνε, έχω το χέρι μέσα, είχα πάρω, ε. Αλλά, ελάτε από εκεί. Με σύντο φοβολίστα. Bien, buenas tardes. Muchísimas gracias a todos por habernos acompañado en este acto de firma do acuerdo para un gobierno estable en el Concello do Grove durante o mandato que comenzó mañana y cabe respetarlo y de respetar o que aquí se refleja el fruto de un trabajo de muchos días de conversas que os digamos, os protagonistas de este acto pois dirixan unhas breves palabras para saludar este momento. E dou a palabra, por tanto, a representante de Alternativa Meca, Aida Figueira. Por nos acompañar en este momento que nos creemos que vai ser decisivo, vai marcar un antes e o despois no Concello do Grove. Alternativa Meca refrendou por unha maioría máis que absoluta o respaldo a Miguel Pérez como candidato á Alcaldía do Grove. Alternativa Meca quixo que o próximo alcalde do Grove fora Miguel Ángel Pérez. En base a acordos programáticos, en base a acordos por esas necesidades das infraestructuras e, sobre todo, porque podemos ver que hai vontade de traballo, que hai estabilidade e que podemos falar de gobernabilidade cara aos vindeiros 4 anos. Quixemos formar parte deste proxecto e unimos a él pois as nosas mellores intencións, o mellor das nosas experiencias vividas xa en política e, sobre todo, o compromiso claro e o compromiso do traballo que de mantener a Alternativa Meca sempre se trasladou e se demostrou a todos os veciños do Grove. Día hoxe máis satisfactorio, se cabe, porque podemos estar nesta mesa con representantes das institucións autonómica e provincial, señor Lozán e señor Tourís, que veñen a avalar ese claro compromiso que todos temos co Grove. Máis nada, moitas grazas e sempre a vosa disposición. A continuación, o representante do Partido Galeguista Demócrata, o señor José Alfredo Vea García. Chego a saber que tiñamos que falar, voy a preparar uns cuantos folios, porque estou de vista tamén moito, xa que me ponen aquí o sofa, o micrófono, e antes, pois, para máis esta televisión, pois, todo teño xa aquí a nai, non falta que me vean pola tele, que me ven directo, pero, máis ou menos, vemos a refrendar o mesmo, non? Un acordo do Partido Galeguista, na súa asamblea, acordou, de unha maneira abrumadora, un cambio de goberno, unha aposta por a alcaldía do Partido Popular con coalición, con Alternativa Meca e nos mesmos, e un mundo que espero é que dentro de 4 anos, cando estemos outra vez nunha nova campaña electoral, pidamos pois, un helipuerto, pidamos un aeropuerto, pidamos o AVE, porque xa teníamos o noso auditorio, o noso centro de día, o noso pabellón, e todas estas demandas que levamos repetindo durante máis de 30 anos, xa sea unha realidade e que teñamos que falar. Entón, o Partido Galeguista Demócrata darase por cumplido este pacto e demostrará que foi un éxito. Moitas gracias. Moitísimas gracias, Alfredo. E antes de pasar de palabra a Rafael Uzán, presidente provincial do Partido Popular e da Deputación de Pontevedra para que feche este acto, eu dirixome
tamén a todos vostedes e de maneira moi breve para de algún xeito refrendar o que xa os compañeiros dixeron a toda agora. Foron uns cuantos días, case que 15, de intensas xuntanzas e de intensas reunións que sabemos que en algún momento incluso pois exasperaban a paciencia dos medios gráficos, dos cales, en nome de todos lle pido disculpas e agradecemos moitísimo o seu traballo e esforzo pois, para informar a todo o mundo. E decirles únicamente que o éxito deste traballo, o éxito do que hoxe plasmamos aquí neste acordo, este posiblemente en que desde un principio as tres forzas tiñamos moi claro que o que necesitaba era un goberno destas características. E digo, un goberno. Queremos afastarnos deses tópicos de tripartitos, de bipartitos, de cuatripartitos e solucións dese estilo que xa se demostrou que non sirven para nada, fracasaron en todos os lados e queremos un goberno forte, un goberno sólido e un goberno que, dunha vez por todas, coa colaboración das institucións que hoxe nos acompañan, poidamos darlle o grove todas esas infraestructuras que necesita e, por outra banda, tamén que todos sabemos, a nadie se lle oculta, que estamos e veñen todavía tempos difíciles e a situación non é a que nos gustaría a todos, temos que centrar o esforzo probablemente en outro tipo de accións, como poden ser accións máis cercanas ás familias, ás persoas coas cales nos vamos a volcar. Por lo tanto, a todos, moitísimas gracias polo vosso apoio, polo a vosso alento, que de seguro non quede hoxe aquí, que vamos a necesitar nos próximos anos. Gracias. Boas tardes a todos e a todas, moitísimas gracias por estar aquí con nós, sobre todo tamén ao dueño do Termaluxía, porque nos acolle hoxe, un día que certamente vai a ser histórico tamén para o Grove, eu estou plenamente convencido que vai a ser histórico para ben do Grove, para ben dos veciños e veciñas do Grove. O primeiro que teño que dar as gracias é, por suposto, neste caso, a Aida Figueira e a toda a súa candidatura, polo apoio que mostran para un goberno estable para o Grove e tamén, como non, Alfredo Bea, o seu partido, a toda a súa candidatura, polo mesmo. Eles saben, eles entenderon que o mellor para o pobo do Grove é precisamente un partido como o Partido Popular, un partido forte, e un partido que dé ao Grove, ou poida cumplir co Grove, que eu estou plenamente convencido que así vai a ser, con esas demandas históricas que se levan reivindicado en moitas ocasións, que se prometeron en moitas ocasións e que creo que debe ser o momento de cumprilas, aínda que sexa no momento máis difícil, probablemente, do punto de vista económico e do punto de vista social. Pero, independentemente deso, para iso estamos aquí, tanto o delegado territorial da Xunta de Galicia, José Manuel Costa Urís, que é desta comarca, como tamén quen lles fala, que tamén me considero un veciño do Grove, e debemos, e ese será o noso traballo, cumplir coa un dos concellos pois eu diría que máis emblemáticos de Galicia, polo que simboliza, polo que significa e por tantas e tantas cousas que ten de ben este concello, especialmente as súas xentes. O Grove necesitaba estabilidade garantizada e aquí está a estabilidade que vai a garantizar 4 anos de goberno. Con unha actuación como esta, que hoxe poñemos aquí encima da mesa, se fortalece a democracia. E vou a decir por qué. Porque está vai a gobernar, apoiado neste caso por dúas forzas políticas, o partido que ganou as eleccións. Por lo tanto, este pacto que hoxe firmamos aquí volve a ser un pacto de ganadores, porque o Partido Popular é o ganador destas eleccións. E, por lo tanto, iso é o que debería suceder na maior parte dos municipios de Galicia, que mayoritariamente vai a suceder e así se podrá comprobar mañán. Hai algúns casos nos que iso non sucede, porque aquí, ademais, se dan a casualidade de que non só se lle dá un apoio a Miguel Ángel Pérez e ao Partido Popular como partido máis votado, sino que formamos un goberno estable, a diferencia de outras localidades onde, en este momento, se lle inviste un alcalde que se lle deixa xa a deriva para que nos próximos 4 anos
todo o que poida ser garantizar unha gobernabilidade, todos son atrancos, e van a ser atrancos nesos municipios que, ademais, non nacen legitimados das urnas, sino que nacen legitimados precisamente dos pactos nos despachos ou incluso na imposición dos partidos políticos. Decía esta mañá nun medio de comunicación un afiliado, destacado militante do partido do Bloque Nacionalista Galego na Illa de Arousa, decía que o partido do Bloque Nacionalista Galego era un partido autoritario. Isto decía un que foi candidato, neste caso, na Illa de Arousa, fai agora 4 anos. Outro militante socialista destacado, señor Aymerich, decíalle que o Bloque, decía fai uns días nunha entrevista, que o Bloque Nacionalista Galego necesitaba dunha madurez política. Creo que, se pode comprobar, os datos están aí, non alcanzou esa madurez política porque non sabe respetar, neste caso, a vontade mayoritaria do povo. E a vontade mayoritaria do povo é que gobernen aqueles que ganen as eleccións. Pero, a pesar deso, eu, hoxe, para min, para o Grove, para o delegado, para os que estamos en esta mesa, en definitiva, que somos tamén do Grove do Salnés, é un día, evidentemente, feliz, porque de 9 concellos que temos na comarca do Salnés, 8 van a estar gobernados polo Partido Popular. Hai un que non o vai a estar, a pesar de que ese partido que vai apoiar unha investidura xa deixa a deriva a un goberno en minoría que non ganou as eleccións, que neste caso na Illa de Arousa. Pero o que hoxe pasou, ou o que mañán vai a pasar na Illa de Arousa, estou convencido que hoxe e mañán nos aparta da alcaldía, pero tamén nos acerca na proximidade de poder alcanzala moi pronto. Por eso, tamén traslado desde aquí aos ganadores da Illa de Arousa, que é o Partido Popular, neste caso, os que nos deron a súa confianza, que teñen tamén esperanza en que este partido, partido mayoritario en Galicia, en Pontevedra, en este caso, en todo Salnés, que por primeira vez se dan as circunstancias que vamos a gobernar en 8 concellos de 9 posibles, ganando en todos eles, pois temos unha enorme responsabilidade nun momento especialmente difícil. Por eso, eu, hoxe que estamos aquí esta tarde no Grove, quero tamén agradecer, non o fixen ao principio, pero agora me toca tamén facelo, agradecerle aos simpatizantes, aos militantes do Partido Popular do Grove, o apoio que nos deron, en definitiva. E eu estou convencido que, conocendo a Miguel, a Alfredo, na parte que tuvemos xa relación, e tamén a Aida, sei que van a ter a responsabilidade de gobernar para todos, non para os que votaron, neste caso, ao Partido Popular, a Alternativa Meca ou ao Partido Galeguista. Por eso, estou convencido, sentado nesta mesa, de que os cidadanos do Grove van a valorar dentro de 4 anos o gran esforzo que se fixo para con este concello, porque hai personas aquí ao frente que están comprometidas co Grove. Aida me pedía, e nos pedía desde un primer momento, que quería un compromiso co Grove. E o compromiso é precisamente o que está firmado neste documento e será o traballo que vamos a levar adiante durante esta legislatura, este mandato de 4 anos, sobre todo tendo en conta, ademais, que vamos a ter unha comisión de seguimento do pacto do Grove, do pacto de compromiso cos veciños e veciñas do Grove, que é este que firmamos hoxe aquí, e que, polo tanto, ese pacto vai estar sempre encima da mesa para o seu seguimento e para o seu cumprimento. Porque, xa digo, para nós o máis fácil sería pois non firmar nada, sin embargo, pois chegar mañán, investir a Miguel como alcalde, pero non, entendemos que o mellor é que as cousas se asignen, é que as cousas se fagan ben desde o principio. E hoxe estamos facendo ben as cousas desde o principio e, sobre todo, poñendo en marcha o traballo que empeza desde mañán mismo para cos veciños do Grove. Por tanto, xa digo, trasladar desde aquí a miña satisfacción e a miña felicitación a aquelas personas que eu son, sei que son miles de personas as que estaban esperando un pacto destas características polo ben dos veciños do Grove. Nada máis e moitísimas gracias.